Baixa a organización da Asociación de Empresarios de Ribeira e coa colaboración do Concello esta vindeira fin de semana, os días 28 e 29 de febreiro e 1 de marzo, celebrarase a 8ª edición da Feira do Comercio. O número de comercios participantes aumenta con respecto á edición anterior. Esta vez serán un total de 15 pertencentes a distintos sectores, como son o téxtil, o calzado ou os complementos. Outra das novidades da feira este ano é que terá lugar no Malecón, aproveitando a carpa instalada polo Concello para a organización do Entroido. Os horarios son o viernes de 11 a 10 da noite, o sábado de 10 a 10 da noite e o domingo de 11 a 8 e media. Sortearemos vales de compra de 50 euros presenciales para consumir nos establecementos participantes na feria. Precisamente dende o Concello, que colabora coa patronal local na organización da feira, con hinchables e obradoiros para nenos durante os 3 días, destacouse a importancia desta cita de cara á dinamización do comercio e a hostelería local. Quería destacar que, ademais de facilitarlle, digamos, a venta dos stocks aos comercios, tamén están, digamos, traendo cantidad, digamos, de visitantes ao noso pobo. Pódense favorecer tamén os departamentos de hostelería, restauración, e así tamén como poñer en valor, digamos, todos os recursos que temos no noso Concello. Creemos que é moi importante colaborar co comercio, co noso comercio local, porque ter un comercio pois de calidade, ter éxito no comercio, sabemos que é o que lle dá vida a un pobo. E creemos pois que todo o esforzo que fagamos pois sempre será pouco. Aproveitouse tamén este acto para facer entrega de diversos premios das últimas campañas realizadas pola asociación, concretamente a de Nadal e tamén a de San Valentín.